A conselleira de Medio Ambiente visitaba esta mañá a praia de Queirunga en Porto do Son, unha das primeiras nas que se detectou a presenza dos residuos plásticos do Toconao, que perdera parte da súa carga fronte ás costas portuguesas. Un ano despois daquel vertido que supuxo a Xunta un gasto de 2,4 millóns de euros, a Administración segue a exixir responsabilidades. E, polo tanto, estamos traballando nun recurso de alzada pois para pedirlle ao Ministerio de Transición Ecolóxica que actúe, porque é a súa responsabilidade. Non o fixo no seu día, a pesar de que tiña que activar o Plan Nacional de Continxencia fronte pois a contaminación mariña, porque afectaba ese vertido non só a Galicia, sino ao resto das comunidades, pero sigue actuando do mesmo xeito e, polo tanto, presentaremos ese recurso de alzada o tempo que estamos en negociacións extraxudiciais tamén pois cos representantes da navieira, porque o que sí non podemos permitir é que algo alleo totalmente ás nosas competencias ao final acabe sufragando tamén os galegos e as galegas. Ademais, dende a Xunta solicitará no próximo Consello Europeo de Ministros un endurecemento da lexislación sobre os requisitos para o transporte marítimo de mercadorías potencialmente perigosas. Estaremos en Bruselas a finales de este ano, farémolo en representación de todas as comunidades autónomas e nese Consello de Ministros e ademais por acordo unánime de todas as comunidades autónomas pediremoslle a Europa un endurecemento da legislación para que o transporte marítimo para este tipo de materiais, como son os pellets, a grazna, pois se faga de maneira máis responsable, pero se endurezan máis as condicións para que, bueno, pois isto que parece ser que é habitual porque é moito transporte mariño, pois siga contido e, polo tanto, pois sexa a última vez que poida chegar ás nosas costas. Ao respecto da evolución do vertido, a conselleira indicou que ao longo de varios meses se realizou un seguimento exhaustivo en colaboración cos concellos que apenas detectaron a presenza destes residuos no litoral.